A Garda Civil investiga os feitos que acontecían onte aquí na Ponte de San Lázaro a plena luz do día. Unha moza de 19 anos ia cara ao instituto cando un vehículo con 2 ocupantes a abordou e a convidaron a subir en 2 ocasións. A moza fuxiu e denunciou os feitos ante a Garda Civil. Eran as 8:30 da mañá cando a rapaza transitaba por esta céntrica zona de camiño ao instituto. A altura da Ponte de San Lázaro, un vehículo comezou a reducir a velocidade ao pasar polo seu lado e un dos 2 ocupantes convidouna a subir a bordo. A rapaza seguiu o seu paso e uns 15 metros máis adiante o vehículo deteuse á súa altura, onde tras volver a instala a subir ao coche, o copiloto chegou a soltar o cinto de seguridade. A moza, ante o temor de que puideran tentar introducila no vehículo, fuxiu correndo. Eu creo que a rapaza actuou correctamente, pois fuxindo dunha posible situación perigosa, pero tampouco hai indicios claros que nos leven a pensar que iso pudera ter o matiz dun rapto, non? Malia que non puido ver a cara dos ocupantes, posto que a levaban cuberta, os axentes xa procederon á identificación do vehículo. Á espera de concluir a investigación, non existen indicios de que se trate dun intento de secuestro, senón máis ben dunha broma pesada que puido ser mal interpretada pola presunta vítima. Que de feito ese vehículo volveuse está localizado e volveuse a ver no día de hoxe tamén no pueblo de Noia, e de aí de todo o en que engloba creo que foi máis ben nun principio unha mala apreciación por parte lógica da suposta vítima, pero que non leva en sí, non leva os tintes de ser o que en principio creímos que podía ser un suposto rapto. A espera de identificar os autores, o certo é que a nova do suceso causou unha grande sorpresa entre a veciñanza e xerou certa alarma social. Coiteino ahora aí arriba unha miña irmán que vive aí, díxonolo, quedamos sorprendidos, viñemos comentando con a miña irmán, ou sea, con a miña filla. Pois non sei, digo, haberá parece que hai máis que un, eu que sei. É un peligro, estamos todos en peligro, é unha desgracia, ben. Ahora un pouco de medo che dan, todas as cousas que están pasando, fanche ter un pouco de medo de pensar que pode pasar en calquera sitio. Eso sí que é posible. Home, inseguridade hai, pero penso que non máis que outras veces. O que pasa é que hai máis publicidade aos actos que hai, pero non hai máis que antes, penso. É que hai cousa 2 semanas, está hai moito deso, ademais hai moitos roubos polos bares.